Hai músicas que nos identifican desde o primeiro momento. A música galega acompáñanos, xúntanos e dalle forma a unha maneira de sentir e de celebrar que é nosa. Nela hai memoria, presente e futuro, e unha forma compartida de recoñecermos. Coñecinos tocando, estaban tocando unha peza que é o paso dobre de afinación do repertorio dos Areiras, de Catoira, porque era un grupo naquele intre que, cando fixemos o primeiro traballo, que onde non estaba con eles, pero un grupo que sempre abogou por poñer en valor esas pezas deses gaiteiros que se cadran naquele momento pois non tiñan o recoñecemento que debían de ter. Estábamos a falar dos Areiras, dos Campaneiros, dos gaiteiros de Soutelo. Todos estes grupos que acabo de dicir ainda tiñan algo grabado, pero é que eles tocaban pezas de grupos como os Mato, que nunca grabado, non tiñan nada grabado, dos Cinco de Galicia, que non tiñan nada grabado, pezas dos Labregos, pezas que recollera, por exemplo, Marcelino Vázquez, que era un gaiteiro que tocou con nosa, que foi decisivo para o grupo, non? Entón, os Melidaos tiñan xa, cando eles vin aquela base tradicional tan importante. Despois é certo que eles decidiron incorporar a voz, non? Que era un instrumento que temos todos, por certo, pero os Melidaos nunca dixan máis abandonaron, e hoxe en día tampouco, esa esencia tradicional, esa querencia a eses grupos de gaiteiros de antes, que para nós, hoxe en día, siguen formando parte do noso repertorio, seguirán formando parte do noso repertorio ata o final. Ai Santiago para Pantrigo, ai Santiago para Pantrigo, ai Padrón para as empanadas. Para entender a forza de os Melidaos, compre volver a orixe, porque detrás dunha formación que permanece sempre hai un lugar e unha complicidade. Os Melidaos nacemos, efectivamente, fai 25 anos en Melide, e, bueno, nós procedemos, tanto meu primo Xele Barrio como eu, procedíamos de outros grupos de música tradicional, concretamente moi achegados aos Garceiras, porque somos familiarmente moi cercanos, e, bueno, despois de pasearnos por todo tipo de grupos que había en Melide, pois decidimos facer un proxecto non distinto, pero sí con outras expectativas. Pero despois, cando foi o cambio máis grande, foi cando empezamos a meter as voces, que nos dicían os gaiteiros que cantan, foi cando entrou Antonio, e aí xa foi o grupo, xa foi cambiando xa todo, empezar a tocar en concertos, en festas. O tema de Melide tamén foi un pouco casual, non? Porque éramos do día que o fixemos, o que montamos o grupo, e, lóxicamente, eu consultei, acórdome como hoxe que consultei ao presidente do Museo Terra de Melide se me podría axudar a buscar o nome e a facer, bueno, algún diseño para os Melidaos, e ele automáticamente se dixo os Melidaos, e de Melide os Melidaos, non? E, bueno, eso foi un pouco porque estábamos ali. Claro, pasa o tempo e ves que, efectivamente, iso ten máis importancia do que parece, non? Porque somos de Melide, os Melidaos, pero pouco a pouco, pois, según vas avanzando na trayectoria, como dicía antes, vas deixando un pouco a música de tocar nas parroquias, nas festas e por aí, e xa te vas metendo así un pouco máis no tipo con voces e concertos, pois, bueno, a dimensión é máis grande, entonces, pois, claro, para un pobo como Melide, pois é algo que se agradece moitísimo, non? De feito, este ano distinguíronos coa medalla de ouro de Melide. Unha noite no Muriño, unha noite no Muriño, unha noite no de nada, unha semaniña inteira, esa sí que é muiñada, esa sí que é muiñada, ai la la la, ai la la la. Os Melidaos son un grupo con voz propia. No seu percorrido hai raíz, compromiso e unha forma natural de levar a tradición ao presente sen perder identidade. A súa esencia está nesa mestura de pertenza, oficio e alegría compartida. Bueno, eu creo que aquí estamos todos de acordo que aquí Castelao definiu no moito mellor que a nós, non? Sempre en Galicia falaba do tema da tradición. Dicía que a tradición non emana do pasado, nin no presente, nin no futuro. Dicía que non é escrava do tempo,
E a tradición, pois, non é a historia, a tradición é a eternidade, non? Nos pensamos un pouco que a música tradicional é esa música, esa liña melódica, non? Que é eterna, que define un pouco, define unha cultura. Entón, partindo desa base, nós pensamos que iso é, ou queremos que iso sea o noso cerne, non? Esas liñas melódicas, esas pezas desa maneira, non? Que nos definen un pouco como cultura, como pobo, por suposto, co galego como única lingua conductora de todo isto, porque non cabe a posibilidade de facer música tradicional galega noutro idioma. Nos decimos que o importante non somos os intérpretes, o importante é o interpretado. Nós, os milidaos, non somos un fin, nós somos un medio. Somos un medio para chegar a poñer de manifesto e poñer encima da mesa que todo o mundo sepa a dignidade que ten a música tradicional de por sí. Nós non dignificamos nada, a música tradicional xa é digna de por sí. Non é menos importante un lalá que un blues, non é menos importante exactamente igual. A súa esencia está nesa mestura de pertenza, oficio e alegría compartida. Bebemos directamente pois, dos informantes, daquelas persoas que nos fixeron chegar as melodías e as súas vivencias e que nos pretendemos que perduren, pois é algo que é a esencia, non? Nós somos 7 persoas que vimos de 7 realidades distintas, de 7 lugares distintos, de 7 xeitos de aprender distintos, queremos aportar e queremos darlle moitos enfoques aos melidaus, pero sempre concluímos en que os melidaus funcionan se non cambiamos a esencia. E eu creo que é algo que é moi importante, non? A transmisión oral sempre se vai transformando, é inevitable. Van pasando os anos e vamos engadindo elementos, pois, porque non é solamente as melodías ou o ritmo, senón o que se vive, como se vive, non? E da forma que se vive. Pero o que se debe de manter é a esencia, non? E creo que esa é a clave do éxito dos melidaus. Manter a raíz significa coñecela e respetala. Significa preguntarse que inspira as novas composicións, de onde nace esa enerxía e como se pode crear sen romper o fío que nos une co pasado. O grupo ten unha linguaxe tradicional, ten a linguaxe propia da música tradicional, porque comentábamos antes, sí que decía Antonio, sí que collemos melodías pois dos cuartetos, dos quintetos de gaiteiros, etcétera, etcétera, pero a realidade é que a mirande parte do espectáculo son composicións propias. Pero as composicións que se van agregando ao repertorio do grupo, todas son perfectamente asumibles dentro da tradición. Por eso digo, a linguaxe tradicional, aínda que a música en sí, solo unha parte, non? Unha parte do concerto, son as que son directamente as reconstruccións de repertorio de outros gaiteiros anteriores a nós, se xan esa etiqueta tradicional. Ninguén crea nada da nada, o sea, eso non existe, non? Tamén o que me inspira para compoñer, pois esos grupos, esos cuartetos ou quintetos tradicionais, eses coros herdeiros dos aires da terra, vale, estamos a falar dos coros tradicionais, como Cantigas da Terra, ou, en fin, esas músicas todas que a mí o que máis me pode agradar cando temos un concerto, acaba de decir o Marina, acaba de gustar moito, é que cando os milidaos facemos esas pezas e cando tocamos Micaela, por exemplo, que vai no medio e a xente di, isto é tradicional, isto que, non? Eu creo que estaríamos sorprendidos os milidaos porque de repente interpretamos algo que sone como moi distinto, non? Eu a veces agrádame cando teño unha peza a medio facer, unha composición a medio facer, non? Poño sempre como exemplo, se mellor toco ao canto, digolle ali a miña nai, se miña nai vedes di, iso parece que xa oín eu noutro sitio, digo, esta pode valer, non? Iso quere dicir que iso sona tradicional, non?
bueno, pues inspirarse un pouco en todo eso que eu levo sentido durante moitísimos anos, e despois pasa polo tamiz un pouco de, bueno, pues traes ao grupo, debátense, pois esta parte repetimos, esta parte non a repetimos, aquí podemos facer isto, aquí podemos... un pouco como nace ese repertorio. E non pares de bailar, baila nena, e non pares de bailar, que as estrelas tamén bailan, sen parar de alumear, sen parar de alumear. A música e a lingua galega forman parte de nós. Por iso, cando a música soa na nosa lingua, non só entretén, afirma. Cantar e falar en galego dalle presenza pública ao país e axuda a que a cultura propia ocupe o lugar que lle corresponde. Non sei, eu vou falar desta perspectiva, por exemplo, de impartir aulas, non? De música tradicional. É certo que eu traballo no ámbito da Coruña, eu digo así abertamente, e na Coruña por exemplo, é unha cidade que aposta, que ten moitísimas entidades, non? Que apostan pola música tradicional, que apostan pola cultura e que apostan pola lingua. Pero o que tamén é unha realidade é que incluso en esos foros nos que nos esforzamos, non? Por traballar a favor da lingua, a favor da cultura, a favor da música tradicional, costa moitísimo. E costa moito ver a esos nenos que integran a lingua galega non só cando están facendo música tradicional, sino tamén como no seu día a día. E a min personalmente me preocupa. Eu son mestre tamén nun cole, no ámbito da Coruña tamén, e o vexo, e si realmente me preocupa. Independentemente de que me preocupa, que creo que temos que seguir facendo? Seguir sachando. E aparte é que a música o ambiente da música tradicional galega ten un poder de socialización no noso idioma tremendo. O sea, e falo da experiencia propia de ser nena viguesa, pai de Bozas e nai do Calvario. Viguesa 100%. Nacido no Hospital Xeral de Vigo. E bueno, pues, quero decir, observar pues, de sempre pues, esa xeración, no, de miña nai. Os meus avós por parte de nai falaban galego, pero a miña nai xa criaron en castelán. Meu pai xa é a segunda xeración criada en castelán, non? Xa os meus avós criados en castelán. E como agora, miña irmán e eu falamos en galego entre nós e falamos en galego cos nosos pais, non? Como que dándolle a volta a tortilla totalmente, e creo que no meu caso a música tradicional foi o que provocou ese, non? Por unha cuestión de mera coherencia. Vai nesa línea, non? Do que dicía eu, ainda que o ambiente, por exemplo, pois eso, de todos os nenos que eu podo compartir e falen en castelán, creo que se seguimos achando e seguimos con ese exemplo, haberá quen asuma, non? E quen meta a lingua, non? No seu uso cotián, pois gracias a ese traballo que podemos aportar desde a cultura tradicional. Pero a min doeme moitísimo cando eu miro mestres de música tradicional ou miro entornos de música tradicional na que os propios profesores e profesoras falan en castelán. Ou nos grupos oficiais que a xente fala en castelán, non? De verdad, a min, sobre todo, me provoca unha sensación de un cortocircuito total, non? Porque me dá a sensación de que vamos disfrazados de galegos. Eu parece que vos estás adiantando ahora, Marina, antes de ahora, Marina, o que eu iba a decir. Espera que te interrompo, non? Eu iba a decir que a mí dame moita mágoa cando vexo a homes e a mulleres, a rapaces e a rapazas ali nun torreiro cunhas roupas espectaculares, a vestimenta coidadísima, non se vai a raya perfectamente feito, vai os homes van unha cousa coidadísima, realmente suban ao escenario unha interpretación e logo baixan do escenario e non hai ningún rapaz nin unha rapaza, a veces, como di Marina, nin os mestres que den unha fala en galego. Para min iso, cando vexo ese tipo de circunstancias, a min ábrense un pouco as carnes. Efectivamente digo, aquí hai un problema.
Entón temos que seguir traballando, hai que seguir sachando, non queda outra, hai que seguir. Eu creo que hai que traballar moito en acabar co autorio. Para min iso é básico. E temos que asumir que os grupos que facemos este tipo de música ou parecida, ou os grupos que facemos música en galego, temos que asumir ese papel de rol de conducta, de alguma maneira, porque ti cando te subes a un escenario estás transmitindo moitísima información e máis nun caso dunha lingua e dunha música pois absolutamente minorizadas e castigadas socialmente, non de pois, por todos os procesos que vivimos en esta terra, pero nós temos unha responsabilidade moi grande nese sentido, non? Eu teño un canciño que baila bofé, baila a muñeira, baila na punta do pé, na punta do pé, na palma da man. Eu teño un canciño que ben baila o será. Eu teño un canciño que baila bofé, baila a muñeira, baila na punta do pé, na punta do pé, na palma da man. Eu teño un canciño que ben baila o será. Na transmisión hai aprendizaxe e emoción. Nese camiño é importante recoñecer o papel das mulleres, porque foron elas as gardiás da memoria, da voz, do baile e da festa. Hoxe seguen sendo unha presenza imprescindible para entender a diversidade e o futuro da nosa música. Calquera que exista no entorno dunha asociación cultural sabe perfectamente que a matrícula nas aulas de pandeireta é maioritariamente de nenas, que a matrícula en baile sigue sendo maioritariamente de nenas e que cando aparece un neno se lle ten así con palmitas porque pola rareza, que nas aulas de gaita está máis equilibrado, asociacións culturais máis ou menos paritario, escolas de música que xa dan algún tipo de recoñecemento de título aínda que non teña validez a nivel de homologación de estudos, menos mulleres, conservatorios, menos mulleres, conservatorios superiores, ainda menos mulleres, non? Entón, digamos que xa por gaiteiras e non gaiteiras, ou tamén porque a situación da muller na música, non só aquí, sino en todo o mundo, non só a muller na música, a muller no mundo, a exposición pública, as responsabilidades familiares que non a carga, un reparto da carga non igualitaria, ademais. Entón, a música tradicional non deixa de ser máis que unha pequena mostra de unhas carencias sociais. Os melidaos representan unha aposta clara pola tradición e por unha cultura compartida con orgullo. O seu camiño amosa que un proxecto sostense cando hai unión mantida no tempo. Eu non sei se dentro de 25 anos formarei parte ou non dos melidaos, pero eu penso que a mí o que sí que me gustaría que os melidaos seguisen existindo, sexa con estas persoas ou sexan con outras, non? Porque eu tamén creo que o éxito dos 25 anos dos melidaos, como decía Antonio, é porque creo que o que nunca se perdeu de vista é o interpretado, non? A esencia, esa esencia da que eu falaba. Entón, independentemente das persoas que poidamos pasar por este proxecto, creo que o proxecto debe estar sempre por encima das persoas. E eu non sei, ojalá que dentro de 25 anos pois podamos seguir estando certo, porque iso quere dicir que as cousas van moi ben e que este matrimonio moi ben avenido, pero se non é así, pois que sexa con quen sexa, pero na mesma línea, non? E na mesma línea ou moitísimo mellor línea, topa, a mí iso sería o meu son. Manueliño do Carabel na Monteira. Manueliño do Carabel na Monteira. Que cho puxo Manueliño, puxo má carabeleira. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la lara. Ai vai Manueliño, deixa de o pasar. Vai coller amores a beira do mar. A mocidade é decisiva no futuro da música e da lingua galega, porque facendo a súa e incorporándoa con naturalidade, orgullo e sen prexuizos na súa vida cotiá, achegarase con forza ao futuro. Temos a sorte de que cando facemos, a miña opinión persoal, cando facemos un concerto,
Por iso é tan bonita esta música. Vemos nos torreos de toda Galicia a un rapaz de 15 anos bailando cun señor ou cunha señora que pode ter 80, non? Entonces nos pensamos que conectamos totalmente con toda esta masa, e por iso na verdad que eu estou razonablemente satisfeito con todo iso que se está a conseguir. En este sentido, que eu penso que a reflexión que, sobre todo, hai que ter clara é que a música tradicional, por sistema, en todos os anos que existiu, sempre foi validada dentro da sociedade, porque todo o que non foi validado pola sociedade non chegou ata nós. Entón, nese sentido, para min o que é clave de conexión, o sea, para min os melidaos son un punto máis nesa cadea de transmisión da cultura, non? En ese sentido, para min, o éxito dos melidaos, si había que definir de alguma maneira si conectamos coa xente, pois é a través de eso, cando a xente recupera as melodías e as fai propias. Cada festa é unha oportunidade para reforzar a identidade colectiva, dar máis espazo á música galega nas programacións e apoiar o talento do país, fortalecendo o que nos define. Eu, de feito, tive un punto de inflexión este ano nos concertos que tivemos este ano, que foi na Folia da Fonsagrada. Quedei completamente sorprendido que nos fomos a tocar un festival no que, bueno, aí estábamos nós con un corte moi tradicional e había varios grupos con estas reinvencións que triunfan moitísimo e que están moi ben, que aportan moitísimo. Bueno, pois nós empezamos o concerto e eu quedei sorprendidísimo da cantidad de xente que estaba ali bailando, vendo, cantando. Digo, pois non debemos estar tan descolocados fora do mapa, porque a xente stalle gustando eso. Un murmurio pequeniño, era o Fusco que ainda morto, murmuraba dos veciños, ai la lelo, ai la lalo. A festa é un dos grandes espazos para a música, por iso compre preguntarse por que as nosas festas non son máis galegas. A música galega non resta, senón todo o contrario, dalle pertenza, emoción e carácter propio ás festas populares. É curioso ver como hai tanto practicante, tanta gaiteira, tanto gaiteiro, tanta bailador, tanto tal, porque hai moitísimos practicantes en toda Galicia. Nós temos aquí varios mestres ensinantes de gaita, de percusión de tal, e hai moitísima xente que está preguntando por que eso a veces non ten un reflexo, se cadra. Falábamos a veces, vamos a acabar como se recuperan as mallas, vai que recuperar as alboradas, porque se están perdendo, por exemplo, en moitos sitios. É unha mágoa que se perdan as alboradas, non? Pode ser, efectivamente, ten parte de razón, como está aí un sector máis profesionalizado, pero eu penso que hai concellos que arriscan nun momento dado, e despois danse conta que ese risco que corren moitas veces teñen un éxito inesperado. Non sei, eu non o teño claro, pero que efectivamente que temos que facer un esforzo todos para galeguizar un pouco as nosas festas, porque senón vamos a acabar como que ir a unha festa a Padrón vai ser igual que ir a unha festa a Móstoles, por decir algo. E iso como pobo non lo podemos permitir. A campaña 1000 festas máis para a lingua galega naceu para defender, a través da música, o valor da nosa lingua e da nosa cultura.
É que eu creo que detrás nosa falta unha industria que traballe ese mercado. Moitos dos grupos empezamos de unha maneira aficionada e chegamos a onde chegamos, por exemplo, cos Melidaos, un circuito semiprofesional, pero falta unha industria que este por detrás introducindo ese produto nun mercado que, sin embargo, os outros estilos sí que teñen moi dominado. O mundo das orquestas ten profesionalizado o sector de tal maneira que teñen alguén que leva a parte da comercialización. Non é o caso nos dedicamos a tocar, a recuperar e a tirar para diante dunha maneira máis amateur. Aqueles concellos que apostan un pouco pola música tradicional, refírome aos grupos de pandereteiros, de pandereteiras, grupos de gaita baile e tal, ao final danse conta de que eso funciona, pero teñen que darse conta. Eu creo que aí tamén hai un punto intermedio que sí que me dá a sensación a min de que ahora sí que hai concellos ou asociacións culturais e tal que dentro dunha programación de festas de un sitio reservan unha xornada, a primeira das festas ou tal, para os grupos galegos ou para a música tradicional concretamente. Sí que é unha certa responsabilidade moral de parte de quen contrata de facer cousas en clave de lingua ou facer cousas en clave de cultura galega e de repente hai un enfoque moito máis mercantilista e máis en este momento social que vivimos de a inmediatez da información, a inmediatez do éxito, non? De saber si ti programas algo e prácticamente xa sabes ou crees saber se vai a funcionar antes de que eso pase. E despois a realidade é que iso funciona moi ben. Viva esta terra que eu piso, viva que estou a pisar. Vivan las mociñas todas que viven neste lugar, que viven neste lugar, que viven neste lugar. Viva esta terra que eu piso, viva que estou a pisar. As comisións de festas, os concellos e quen as organiza teñen hoxe unha responsabilidade e unha oportunidade. Apostar pola música galega en galego é apostar polo país. Diríalle primeiro dúas cousas moi importantes. Se te fixas en un gran porcentaxe de festas que hai en Galicia, os cartéis parecen sempre os mesmos, non? O dúo, o trío ou a mesma orquestra que hoxe toca aquí, mañá toca no outro lado e tal. E despois na parte tradicional todo moi escaso. É moi fácil, é dicir, calquera que vaya a un concerto dos Melidaos, digo dos Melidaos porque é o que nos, supoño que tenéis de outros grupos pasa igual, ver como tocamos un paso doble, o do achego, solimos tocalo, e ver a cantidad de xente. Eu fixeime concretamente nunha das últimas que foi o ano pasado na festa do queixo en Arzúa, como baila a xente, baila como se fora unha orquesta, pero vais estilo satélites, cun paso doble noso, e cunha sonrisa amplísima, é dicir, eso sirve, vale. Claro, quen lo leva ali, ese é o problema. É moi complexo, porque eu son do pobo onde hai moitas comisións, están os concellos por medio e tal, e é como se tiveran todo xa decidido. Non se molesten en pensar nin como podíamos cambiar isto, pero non, porque lles dá teóricamente a traballo, despois todo vai enfocado á hostelería, todo vai enfocado a ese mundo da diversión, da facilitación da xuntuca e de todo, non? Entón, é complicado. Pero realmente podían facer, porque se che digo, un concerto de Melidaos nunha festa como pode ser o San Roque de Melide, a xente baila, canta e sonríe como a mellor orquesta que haxa. Eso está claro. É que eu quero volver a incidir na importancia da industria, non? E moitas veces as comisións, os concellos queren contratar algo que lle resulte fácil. Chaman unha orquesta, chega ali e só preguntan onde está o enchufe e xa está, veñen co seu camión, veñen con tal cambio. Programar música tradicional, porque esa industria que nos falta non é un pouco máis complicado. Entón, eu creo que deberíamos traballar, e a administración igual debería traballar tamén en eso, en coidar que os grupos de música tradicional despeguen con unha industria atrás que os apoie. Que non lle teñan medo, nin as comisións nin as administracións a apostar pola música tradicional ou pola música en galego,
porque nós sí que podemos dar fe coa nosa experiencia, e algúns teñen moitísima máis e outras temos menos, pero sí que podemos dar fe que todas aquelas organizacións que apostaron por a música tradicional nos seus cartéis ao mismo tamaño de letra que outro tipo de músicas que tamén son válidas, desde logo non se arrepentiron, e deso podemos dar fe. Con lo cual, eu creo que esa mensaxe de que non lle teñan medo é bastante esperanzadora, non? Eu iba a decir justamente iso, o sea, Por iso funcionan os meridaos, porque proben, estamos non lle teñan medo, probemos isto, e verán que funciona, efectivamente, verán que funciona, que é un espectáculo integrador, directo, puro, non hai trampa nin hai cartón, pode ser mellor, pode ser peor, pode ser, pero é o que hai, é un mundo moi auténtico. Ai agora que ven a noite, ai agora. A música galega fala de quen somos e de como queremos seguir sendo. Nos escenarios, nas festas e na voz de grupos como os Melidaos, a lingua galega convértese en encontro. Para nós é fundamental entender que a música tradicional e a lingua van da man. Quero dicir, creo que a música tradicional é un vehículo conductor da lingua por excelencia, dende que as coplas se cantan en galego, de que as foliadas se fan en galego, o sea que é algo que vai completamente da man. E eu creo que neste grupo pouco tamén é o que nos compartimos as dúas cousas, a música tradicional e a lingua. Este grupo sempre foi un grupo con xente de moi diferentes edades, sempre, desde que eu cheguei aquí. Moi propio da música tradicional, por outra parte, de calquera colectivo de música tradicional, é unha das características. E me parece moi educativo, a mí personalmente, eu que teño un fillo que está en unha edad adolescente, encántame cando o meu fillo, sendo agora mesmo, ou ainda máis novo, tocaba con un señor que tiña 87 anos. É moi educativo para min, sobre todo enseñarle a xente nova ese respeto hacia a xente maior, e a xente maior aprender da xente nova, porque todo estes Melidaos sempre foron un grupo que hubo xente de moi diferentes edades, e creo que nos enriquecemos uns dos outros, sempre. Eu cheguei aquí no seu momento, fai uns anos, e agora dos máis novos, agora son dos máis maiores, e sempre me di conta que eu aprendía dos maiores seguramente algo aprenderían de mí, non sei, e agora aprendo moito da xente moito máis nova que a mí, moitísimas cousas, e creo que eso enriquece moito, eso manténnos unidos. Ai María, miña María, hai moito vente de querer, hai cando vou ao teu muiño, hai sempre me deixas moer, hai sempre